Sofía leva sufrindo bullying desde moi pequena. Sempre estivo soa, apartada da sociedade, ata que empezou a saír con Marcos, un neno maior ca ela, pero moi popular. Isto cambioulle a vida por completo a Sofía. Xa non sufría e tiña moitas amizades, todo ia perfecto, tal como a todas as nenas soñan. De súpeto, como cando unha tormenta cae no verán, Marcos comezou a maltratala. Primeiro foi controlándolle o teléfono, seguido da forma de vestir e rematando co acoso físico. Sofía sabía que debía deixar o seu noivo, pero volvería a quedar sola. Sempre estaba triste, aínda que había un momento no día que a facía sentir libre, cando pasaba da realidade ao mundo dos soños. Mentres dormía, vía unha porta violeta, atravesaba e aparecía nun prado verde. Ali todo o mundo cantaba e bailaba, ría e sorría, a fermosura reinaba naquel lugar. Ás veces, a Sofía acercábase a unha muller que lle dicía: non controles os meus sentidos. En moitas ocasións non quería despertar. Chegou a pensar en desaparecer. A súa vida era dura, pero un día, cando paseaba polo corredor do seu colexio, contemplou perplexa unha porta violeta. Sen dubidalo, abriuna e encontrouse a rapazas con mensaxes que poñían: non controles os meus sentidos.